Foi ruín de pequeno e ruín de grande será. E morrerá A figura dos envenenadores é moi popular, no? No ámbito criminolóxico. Ese envenenamento e con esta substancia tan tóxica, tan mortal, que fora utilizada precisamente como arma para acabar ca vida dun veciño que fora coñecido, que fora incluso amigo durante unha época do asasino. O sea, desde o primeiro momento xa se dixo que era ele. Para facer o que fixo pensou moi ben. Enorme creatividade e preparación do asesino neste caso. E o que fixo moi mal. Porque un home se anda a bofetadas con outro. E se mata un ou outro, vale, pero o que fixo... Sabía que era malo, pero nunca pensei que chegara a ese extremo de malo. Felicindo foi á súa finca, á súa leira, a deixarlle comida ao gando e encontrouse coa bolsa. E encontrou ese escenario que parecía que ali estuvera xente comendo e que se poideran ter esquecido esa bolsa e como a el lle gustaba, pois levouna para casa. Il encontra a bolsa a mediodía, a bolsa na finca nos Pereiros, leva a bolsa con esos produtos, 2 latas de conservas, unha de calamares e outra de atún, e máis 2 mandarinas. Que ademais deses produtos contiña unha botella de viño perfectamente encorchada, non? Leva ao seu domicilio, e no domicilio, a hora de comer, pois, descorcha a botella de viño, proba ese viño, non? Chegou á casa, se ve que se puxeron a comer, xa digo que é que botou medio vasiño, ainda se ve que non, ni medio vaso de viño. É que xa sei que dixo, oi, este viño parece que ten moi mal color, pero se ve que bebeu algo. Xa se ve que se empezou a poner moi mal, moi mal, moi mal. Foi, enseguida empezou a notar efectos paralizantes no corpo, na función respiratoria. Estaba o Flesín, a Marisa e a filla. Entonces a Marisa, desde a escaleira, chamou a Matías, que podía chamar, ai, ven aquí correndo que o Flesín encontrase moi mal. Matías se ve que subiu correndo, pero bueno, xa o viron que xa. E cando me chamou fun ali, e cando fun ali, pois, ele estaba berrando, e dixo, movía as pernas, ele era grandillo, era moi largo. E case chegaba ao techo cas pernas. A muller estaba na cociña, tiña collido por un brazo e eu por outro, e dicía, apreta, e apretaba máis ele que a nós. Dicíame a mí, aprétame. Hasta que me dixo, veme no estómago, vou morrer. Dixo, pero como carai vai morrer, que tomache? Dixo, comín. Dixo, pois comiche. Non tomache nada, tomarías viño. E dixo, sí, pero o viño que trouxen de aí ya era veneno dos casos. Que o primeiro correrase que fora de infarto. A policía depois dixonlle pero mire que aquí no pueblo dicen que foi de infarto. Dixo, non, a botella deu veneno. Tivo unha morte pois moi dolorosa e agónica. El mismo, segundo referiron os familiares, despois sentiu que morría como un can, e aínda que o intentaron asistir, pois foi moi rápido, non se puido facer nada por salvarlle, porque o veneno foi fulminante. Farteime de chorar aquel día, digo, que morreu o Felicindo, dixo, sí, mataron. Dixo moi, dixo, pero como mataron? E dixo, envenenaron. E digo, pero quen pudo envenenalo, por Dios? La muerte así foi moi criminal. É que xa non hubo nada que facer. Cando veu xa os médicos xa non, xa estaba queimadiño por dentro. Cando lle chegou aquí, a garganta, dixo, venme na garganta. E entonces fixo así ca cabeciña e ele se quedou no chao onde estaba.
aínda que empezou a sentir parálise no seu corpo e enseguida o efecto do veleno, é un veleno que ao parecer non che causa inconsciencia. El puido darse conta do que lle estaba pasando e contarllo a familia e os que estaban alrededor. El deuse conta e así o manifestou. O conocemento tiña todiño, todiño. Porque a mí faloume con todo o conocemento. Contoume o que había onde coller a bolsa, contoume o que daba ali no suelo, contoume todo. Isto temos que remontarnos a novembro do ano 2009, cando se producen estos feitos, con posterioridade, pois, a familia de Felicindo, a muller e os seus fillos, pois, acuden ao meu despacho profesional, comentándome os feitos que habían acontecido, trasladándome que todo apuntaba. Eles estaban convencidos desde un primer momento que o fallecemento, a morte do seu esposo e pai, que había sido violenta e nada producto da casualidade, non? Sin saber, sin conocer os resultados da autopsia, estaban convencidos de que a morte había sido por envenenamento. A investigación, como decimos, puxose en marcha ao coñecerse a morte nesas circunstancias de Felicindo, pero cando se puxo realmente, se centrou e se empezou a avanzar nela, foron meses despois cos resultados da autopsia e coas investigacións, a recollida de testemunhas e o seguimento de pistas que foi facendo a Policía Xudicial da Guardia Civil. Empezamos a investigación, aunque é moi extraño porque hai que envenenamentos homicidas. Estou pensando, pero creo que non tuvemos ningún. Todos son os suicidas ou accidentais. Se inicia a investigación para determinar o tóxico. Facémoslo en dous apartados. Por un lado, o envase no que se topou o tóxico, que era a botella, na que se fixo investigación criminalística de huellas, de análisis pola Guardia Civil de tipo de viño, tipo de uva, e dosificación do tóxico, noutras mostras que había naquela bolsa que apareceu, que topou este señor na finca, e logo no cadáver. No cadáver, fundamentalmente, o que analizamos é en sangre e en humor vítreo, que son puntos estables de onde podemos topar o veneno, e en contenido do estómago. Efectivamente, neste caso, recordo que ademais nos habían chamado do Instituto Nacional de Toxicoloxía cando viron as dosis de tóxico porque xa telefónicamente nos dixeron que se confirmaba que había sido esa causa da morte desta persoa. A autopsia non se topan datos significativos no resto do corpo, non hai lesións cardíacas, pulmonares, digestivas, pode haber algo de erosións, pero non produce síntomas. O que produce é unha morte asfíctica. Non se sabe se de maneira accidental, pois era homicida, se era suicida, se foi un accidente a hora de tal, non se sabía. Había que dilucidar a que se debe esa inxestión desa sustancia tóxica que era a strychnina, non? Bueno, a strychnina si é un veleno xa coñecido desde a antigua, desde a época romana, pero que se usa sobre todo para matar alimañas como lobos ou raposos. A strychnina é unha sustancia tóxica prohibida na Unión Europea e certamente para poder adquirila, pois procede do mercado ilícito. Utilizábase como matarratas e deixouse en teoría está prohibido. Non quere dicir que non haya, porque vemos que sigue existindo. No ámbito rural, pois aínda seguía utilizándose ou non de forma legal. Había xente que a podía emplear pois precisamente para deixala para feras no medio rural para evitar que atacaran o gando. Se utilizaba como veneno en produtos con alta capacidade de sabor por o sabor amargo que ten. Por eso o viño, que é moito máis con un sabor moi fuerte, é máis fácil de simulalo. Son dolores musculares por contraccións musculares e asfixia. Provoca unha morte moi cercana, unha morte de minutos. Depende da dosis de veneno, pero unha morte de minutos. Teñen que ser unhos síntomas de moita angustia. Produce convulsións, en dosis altas produce convulsións, e produce unha parálisis muscular.
entón se produce un déficit de movimentos incluso respiratorios, do tronco respiratorio. Non produce afectación central, non produce pérdida de conciencia como outros tóxicos, que entonces sí que ponemos en a pérdida de conciencia, logo aparecen os efectos generais, pero non produce pérdida de conciencia neste caso. Venenos da familia da estrinina ás veces provocan mortes que poden confundirse con eventos cardiovasculares, etcétera, etcétera. Aí probablemente estuvo o seu erro, porque o individuo empezou a convulsionar, a botar espuma diante da súa muller, etcétera, o cual enseguida deu que pensar que podía haber outros factores intervindo, neste caso a estrinina. O levantamiento do cadáver, que é unha parte importante, por decirlo, para min a máis importante do momento nunha investigación criminal, foi unha compañeira que xa naquel momento recordo que lle habían comentado que a muller, cando viu como falleceu, que dixo mataron, non? Bueno, tardou en confirmarse. A autopsia que se lle fixo a Felisindo, pois si deu unhas primeiras pistas, pero ata que chegaron meses despois os resultados completos de toxicología que corroboraron que efectivamente a causa fora a presenza elevada de estrinina no organismo, pois non se puido xa determinar que fora unha morte pois criminal, non? Había esas sospeitas, pero non se puideron concretar hasta tempo despois. A conclusión a que se chega é que esa inxestión foi buscada, pois foi planificada por alguén que buscaba a morte de Felisindo. Evitar a situación fáctica, o factum de ter que darlle morte a alguén directamente, en primeira persona, etc., é un atractivo engadido para moitos criminais en moitas situacións. Mesmo é unha mostra de intelixencia, ter unha certa sofisticación, verdad? Todo o contrario do que falamos noutros casos de unha agresión a coiteladas ou a paladas. Non. Trátase dun crimen que pretende ser, ademais, un crimen relativamente limpio e que probablemente para o agresor a intención, a súa suposición inicial sería que quedara sin resolver. Castro de Escuadro é unha aldea situada na Serra de Maceda e como tantas aldeas do medio rural, pois tuvo os seus momentos de máis población cando había moito traballo no campo e na gandeiría. E que non hai outra cousa. Non houve nunca. Nunca. Aquí nunca se exportou nada de aquí. Nin se vendía, nin un pueblo que único os terneros, os becerros. Cando parían as vacas era o único que se vendía. Todo o que se feía era para comermos aquí, sembrar patatas, sembrar maíz, sembrar centeno, era o que se feía aquí no pueblo. Unha aldea moi típica, verdad, que é unha aldea bonita, está situada nun entorno natural moi bonito, pero xa bastante afastada do que a vida nunha vila como Maceda, mantén unha certa vida moi rural, pero xa con moi pouquiña xente naquela altura. Castro Porto eu 106 veciños. En cada casa éramos 7 ou 8. Foi unha vida de nenos moi feliz. Había máis antes en 2 casas que hai agora en todo o pueblo. Moi pouquiña xente. En inverno serán 12 ou 13 veciños. Bueno, ahora dedícanse a cobrar as pensións porque todos son vellos e aquí agora a xente non vai moi pouca. Porque antes había un montón de xente e todos levábamos ben. E agora hai 4 gatos e todos se van mal. Felisindo González era un dos veciños de Castro de Escuadro, estaba casado, tiña dous fillos, un fillo e unha filla, e dedicábase a ser pastor, tiña gando. Servicial, cousa, pa aquí no pueblo, non tiña un amigo. Non, ele era servicial, ele era un veciño normal. Conocíamonos todos, vendo que non nos vamos a conocer todos, se éramos todos da familia prácticamente. Eu son prima irmá do Felisindo, ou era, claro, pobre,
relación máis que de primos, casi como irmãos. Sempre nos levamos de maravilla. O sea que sempre fomos unha familia moi unida. Éramos como irmãos, como os dous irmãos. El se mi non facía nada, eu sen el tampouco, claro. Durante uns anos pois traballou para José Luis Lamelas, que sí que tiña máis propiedades, tiveron conxuntamente unha explotación gandeira. El estuvo traballando as fincas do Luís Lamelas e vivía alá arriba na granja. Estuvo bastantes anos traballando ali. Na granja que vivía Flexindo, a casa era do Cantinflas, porque tiña 2 viviendas. Nunha vivía o Flexindo e na outra vivía o Luís Lamelas ou o Cantinflas, como se chame. E estuveron bastante tempo aí xuntos, pero despois o Luís, o Cantinflas, xa marchouse para Verín e quedou só o Flexindo aí na casa. Tiña vacas con el, eu que sei, non sei, os toios dil sabrán os isles porque eu deso non... Felixindo sempre traballou no campo, aquí, traballando finquiñas, ganando para comer, e era o único. Para comer e para ir pagando a velleciña, para podela cobrar, que me parece que non sei se a cobrou 2 ou 3 meses. Iso unha relación bárbara. Íbamos a unha festa a un puebliño lá arriba que chaman Rebordechao. E sempre iban comer xuntos. Sempre. Sí, se levaron moi ben. Bueno, ao principio era uña carne. Hasta que chegou o que chegou. O asasinato con estricnina de Maceda. Na mente do asasino. José Luis Lamelas é un home que tiña naquel momento 58 anos, se non lembro mal, tamén estaba casado, tiña familia, e naquela época xa vivía máis na súa segunda residencia, en Verín, aínda que ia frecuentemente á súa localidade natal, que era Castro de Escuadro, tiña ali propiedades da nai, terras, fincas. El dedicouse sempre a tratante de vacas, tiña vacas na serra, tiña vacas por aí en León, e tiña vacas por aí. Eu aquí nunca o vin traballar na terra, o sea, no campo. El sempre foi tratante. Despois ve que se comprou un piso en Verín, tiña un piso tamén en Verín. Se o conoce todo o mundo en Castro é por o Cantinflas, por o Luís Lamelas apenas, por Cantinflas. Cantinflas porque, xa digo, era o mote de toda a vida, Cantinflas. Para min o Lamelas non era mala persona. Era moi traste. Foi sempre moi traste, toda a vida, desde que naceu hasta que morra. Entonces no pueblo tiñase un pouco de sempre que era unha persona conflictiva, que era unha persona pero tiña moito pico. E entonces conquistaba bastante a xente. Feia burla de todo el pueblo. E burlábase de Dios e de su madre. Insultaba. Como che pudera fer mal, feia hecho. Sempre foi, desde pequeniño, moi malo. Moi malo. O irmão era un bendito e ele era malísimo. Os teus veciños de casa templalle. Cando eu ven, cerranse na casa. Y en el pueblo no hay un vecino que le quiera. Ya desde joven siempre hacía mal a los vecinos, prendiendo fuegos, matando perros con esternina, todo eso. Quiero decir, es un conocedor de la esternina y de hacer mal toda la vida. La matou moitos. Non sei se os trobaban ou non, pero... Era moi traste. Algúns veciños dixeron que se sentían ameazados tamén de que decían que iba a envelenar a animais, que os cazadores tamén o tiñan un pouco, desconfiaban del, de que podía estar envenenando cans de caza. De feito, o tiñan vixiado, estaban pendientes dos seus movementos, porque pensaban precisamente que ele andaba ca estricnina e que o relacionaban un pouco coa morte de cans.
amenazaba aos veciños e amenazaba e a xente tiña un medo, incluso lle tiñan medo que lle envenenase a auga, tú te crees? Porque o pozo da auga da Outreída está ao lado mesmo, da casa dil, da granja. E a xente dicía, ai, Dios mío, se nos vai envenenar a auga. Mátanos a todos. A xente por eso se escondía, non quería nin falar, nin quere moito falar a xente. Teñe medo porque el dixo que había matar todo o pueblo. E a xente escapaba, se o vía. Tiña un medo que non vexas. A xente escapaba. A xente, el despois por aquí xa non viña, bueno, viña á súa granja, viña, pero por o pueblo non, apenas pasaba. Como hai carretera por detrás, sin entrar no pueblo, podes ir para ali, pero a xente temblaba con medo. Temían que podía envelenar a auga, que durante, cando sucederon os feitos, pois había temor no pueblo a que puidera pasar algo máis. Eu nunca lle tuve medo. Eu ainda un día que fun andar alá por onde a granja, saliu, estaba aí lei na granja ainda, día que a xente do pueblo estades todos en contra miña porque pensades que eu que fun o que matei, o que me envenenei o Flesindo, e eu non fun. Eu nin caso lle fixen, nin o mirei, porque me daba asco hasta miralo. A min deixame tranquilo, pero eu medo non lle tuve nunca, Eles lo vamos moi ben, moi ben. Sí, mentres estuvo ali na granja traballando e todo, levábanse de maravilla, levábanse ben. Ata que deixou ese traballo. Ao principio levábanse ben, porque xa estuvo Flesindo, estuve con ele, eu agora as súas cousas non as sei. Eu sei que estuvo un del 7 anos, guardándolle unhas vacas e eso. Non sei, agora últimamente, non sei se era boa, se era mala. Empezaron a ter riñas. Segundo a familia de Felicindo, o motivo de deixar o traballo era que José Luis non lle pagaba. José Luis denunciou a Felicindo porque cando se foi do traballo acusouno, dixo que denunciouno porque lle roubara gando. Bueno, foron crecendo aí unha serie de problemas, entre eles conflictos, ameazas. Se ve que criaba dúas becerros pro Luís, Jonga pro Flesindo. E claro, o Flesindo cando se veu trouxo ardil, as vacas que lle pertenecían, pero o outro se ve que non lles quería deixar, non lle quería deixar traer ningunha. Entonces aí empezaron a guerra. José Luis, a partir de aí, parece que non aceptou eso, non lle sentou nada ben, empezou a collerlle bastante inquina, según relataron os testimonios naquela época. Quedou acreditado e probado que había unha enemistad manifiesta. Se llevaba moi mal, le cortaba las alambradas, muchas cosas. Desde que se vino le hizo la vida imposible. Houbo varias, hasta creo que 9 denuncias previas por feitos de amenazas, disputas de todo tipo. A amenaza que iba a matar. Porque o Flesindo unha vez, o outro foi á serra. Entón, cando vexou, o Flesindo cortou non sei se era un pino ou non sei que carallo era. Cando pasou, já atravesou unha carretera para que non pasara o coche. E desde aquela, pois, ainda se foderon máis a cousas. Hai múltiples denuncias, sobre todo de José Luis Lamelas contra Felisindo, por motivos diferentes, de que lle falta cualquier cousa e tal. Todas elas, pois, ou son sobreseídas, ou, é dicir, sempre son favorables neste caso a Felisindo, que nunca foi condenado, non? Non sei se 7 ou 9 denuncias si aparecen, pois, é dicir, como reflexo desa enemistade, chegou hasta os xulgados, por decirlo así, non? Por un motivo que está presente desde o principio, desde a historia da humanidade, non? Que son os problemas relativos aos negocios, ao diñeiro, etc. E como esa relación de interés económico, mercantil, vai emponzoñando as relacións persoais, non? Entonces, claro, o Luís, o Lamelas, cara a cara non se atrevía ao Flesindo, porque foi sempre como esos perros pequeniños macacos que están ñan, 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 sempre, e despois escapaba.
Non sei, medo non lle podía ter, porque o Lamela era unha porcaría, falando mal. Pero medo non creo que se tuvera. Porque eu serei 2 anos ou 3 maior que el. E andábamos no monte na serra, cas vacas, e peleouse comigo de palabra. Chamábame puta, que éramos uns críos, mira que puta podía ser, que eu tería 10 ou 12 anos. Cando me chamou, chamaba puta, puta. Botei correndo tras dile, engancheino, peguei unha marimba, que se está vivo e veo o reportaje, ainda se pode acordar. Non só especificamente no rural, e máis especificamente en Galicia, pero é un escenario bastante recurrente que en zonas rurais, onde hai moita cercanía, onde as relacións sociais están moi limitadas, etc. Esas relacións personais tóxicas teñan un plus de toxicidade, verdad? Por qué? Porque non se airean esas relacións, sobre todo en situacións de planificación que ven de atrás, que ven do tempo, onde o conflicto xa está moi neurotizado, xa está moi mediado por emocións, por desexos de venganza, etc. Non morreu Felicindo daquela forma tan atroz, pois houbo sospeitas pronto de Lamelas, aínda que non moi centradas, pois por esa enemistade, esas ameazas, esas denuncias previas que había, cousas que apuntaban que podía haber aí unha persoa que podía querer a morte de Felicindo, aínda que lo negou en todo momento, que fora ese a súa finalidade. O tío fixo ben porque a botella inyectouna. Inyectou a latas de cerveza, inyectou a latas de Fanta, todo estaba inyectado. O Lamela foi listo, porque envenou todo para que explicaban elas tamén. Tuvo unha enfermidade, un cancro, tivo un tratamento de quimioterapia e tamén, foi un dos motivos que decía de volver ao seu pueblo, porque ali podía respirar aire puro, que lle sentaba ben, non, dada a súa situación de saúde. Entonces, hai varios testigos que refieren de que lle había dito de que antes de morrer el, antes tiña que axustar contas con varias persoas, non lembrou a cuales, pero entendemos que neste caso ten mala relación con Felicindo e polo que se investigou entendemos que o que fai, o que planifica, fai nuca idea de vengarse de Felicindo. Pero vou te dir unha cousa, o que fixo moi mal, porque un home se anda a bofetadas con outro, e se mata un ou outro, vale, pero o que fixo, para mí non ten perdón de Dios. Home, fixo moi grave, pero eu creo que Dios xa o está castigando, porque eu creo que ten un cáncer, a máis non o dá levado, para que sufra. Introducir estricnina nunha botella, supoño que con xeringuilla, a través do corcho. Pois é un funcionamiento que necesita de pensalo, planificalo, deliberalo, conseguilo o produto, etc., implementalo, idear esa forma tan sofisticada de estar ausente mentras se produce a morte, o cual teóricamente dificultaría moito a súa captura, etc. E de alguna maneira tamén unha mostra de inxenio de superioridade, non? Vas picar nunha estrategia e ademais, como eres un borrachón, vas a morrer con un viño que che vou a facilitar eu, porque sei que non vas a poder soportar a tentación de beber ese viño que vas a topar regalado na porta, non? Declárase probado na sentencia que o día 22 de novembro de 2009
José Luis Lamelas, ali nas inmediacións de Castro de Escuadro, concretamente nun término que lle chamaban Pereiro, onde tiña unha finca Felisindo, pois que depositou, colgou dunha cancela, unha bolsa contendo certos produtos, latas de conserva, harinas que eran do gusto de Felisindo, colgou ali e ao propio tempo, no chan, deixou unha serie de restos para crear a apariencia de que ali había estado alguén, que había estado consumindo produtos e que se deixou esa bolsa olvidada ali. Claro, e foi moi planificada, porque eso planificou con tempo, Da época na que se coñecían ben de ter traballado xuntos, pois Lamelas sabía que eran produtos que lle podían gustar a Felisindo e que ademais que era un home confiado, que se encontraba algo así non iba a pensar, bueno, isto ten algo malo, senón que o levou para casa e así foi. O que fixo non o fai calquera, O que fixo ali non o fai calquera. Deixar a bolsa, como deixou, colgada no cacharro, co pan, con todo, e tirar no suelo o que tirou, non o fai calquera. Iso hai que pensalo moito antes. Pensalo é ben pensado. De primeiro, por que matalo? Segundo, por que matalo aí? Terceiro, por que matalo nese momento? Cuarto, por que matalo con envenenamento, non? Supoño que aí hubo un pouco de todo, razóns puramente pragmáticas, razóns puramente instrumentais, é realmente unha construcción mental moi curiosa e moi interesante. O complexo do caso foi poder acreditar quen deixou ali a bolsa e a intencionalidade do que deixou a bolsa, pero xa parte da investigación da Guardia Civil. Non simplemente, digamos, que nos limitamos a detectar o tóxico no corpo e na botella. Aquí tiene 0,3, es tóxica a partir de 0,1, por lo cual es 3 veces más la sustancia tóxica. Suficiente para explicar la muerte. Temos os primeiros contactos co sospeitoso, que cando empezamos a averiguar cuáles son os seus hábitos, cuáles son os hábitos de consumo a nivel diario, que se bebe viño blanco, bebe viño tinto e tal, e refiérenos que na súa casa sempre bebe viño blanco e sempre se bebe botellís de cerveza, pero botellís non se beben latas de cerveza. E estás intentando apartar, se é verdade ou se é mentira, estás intentando apartar daqueles obxetos que ele sabía que apareceron ou que había deixado na entrada da finca dos Pereiros con destino a que Felisindo os collera, non? Picase o anzuelo e os collese, non? Créase como un ambiente, non sei, ficticio, de alguén estuvo ali merendando, comendo, e esa bolsa queda colgada na cancela, non? Sucoume de recoller os papeles que deixou ir. E o sargento que vive aquí deixaron o papel salvar, deixaron 4 cousas así. Bueno, o mesmo que tiña a bolsa deixaron ali, pero sin pan. Tiñei que non comeu nada. E dixo, era porque o sabe, porque non hai pan, coño. Entonces, eli deixalle viño tinto, en la casa de viño blanco, eli deixalle unha lata de cerveza Mao. Sin embargo, Will dice que refiere que na súa casa solo bebe cerveza ou botellís de cerveza. Tamén quedou acreditado e demostrado pois que eses produtos que estaban nesa bolsa que deixou colgada na cancela eran produtos que habían sido adquiridos na localidade e no domicilio habitual do acusado, que era a localidade, a villa de Verín. Logrouse a través do análisis de trazabilidade que fixo a Policía Xudicial da Gardia Civil. Sabíamos que o sospeitoso vivía en Verín, aunque os fins de semana viña á localidade de Castro de Escuadro, co cual, bueno, xa empezábamos a ter algo. Descubriuse que ese viño pois tiña concordancias ou era similar a un dunha bodega de Chaves. Pensamos, pois seguramente o pudo comprar nun supermercado e non facer uso do viño que houberalle regalado a alguén ou nun outro establecimento. Entonces, bueno, con esa idea fomos alá, compramos dúas garrafas de viño de 5 litros cada unha, de dúas marcas diferentes, e ese viño, con autorización judicial, mandas a analizar aos laboratorios enolóxicos da Rioxa, donde efectivamente nos dicen o viño dunha das garrafas pois correspóndese co viño envenenado. Outro dato máis, pois que xa nos vai dicindo que estamos no bo camiño tamén, non? Demostrouse que
ese fin de semana previo ao 22, pois había habido desde Verín a localidade de Castro de Escuadro, que os colocou nunha bolsa distinta, que os traía non á vista da súa muller, no maletero do coche, sino un pouco escondidos, que non nos levou na casa de Castro de Escuadro o que era a despensa habitual da familia, sino que os levou para un anexo que había ali, é dicir que el no seu entorno tamén tratou de un pouco de ocultar que traía esos produtos. De feito, cando unha das vías que tamén intentamos investigar é de onde podía proceder a estricnina. E non demos un punto onde José Luis Lamelas, o sospeitoso, pois pudese haber comprado a estricnina. Si sabemos que, efectivamente, na zona, a xente comentaba de que é unha sustancia que moitos ganaderos utilizan, primeiro, unha para envenenamento de cans, moitos para envenenados, e tamén para envenenamento de lobos. José Luis Lamelas relacionábase co uso e manipulación de estricnina. Era unha persona que estaba vinculada, de feito, no rexistro que se levou a cabo no seu domicilio, pois encontráronse botes que, si ben non contiñan esa sustancia naquel momento, sí que evidenciaban que se había usado. Cando xa a investigación xa chega a un punto que consideramos que xa debemos de proceder á detención, José Luis Lamelas efectivamente nos confesa en sede policial e ante xa do seu abogado, nos confesa que si efectivamente el levou esa bolsa con esa botella de viño que había previamente botado estricnina, pero con outra finalidade a que se lle atribuíu de querer matar a Felisindo. José Luis Lamelas, ao parecer, según dixo Abel, despois recoñecendo parte dos feitos, achegouse por ali coa bolsa na que levaba unha botella na que el recoñeceu que introducira a estricnina, pero que a finalidade era deixala para mollar pan duro con ese viño envenenado para os jabalís, porque lle estaban destrozando unha finca da nai. Foi por esa zona tamén e se entretuvo buscando setas. Deixou ali as cousas, segundo el referiu despois, por descuido, porque os esqueceu, non intencionadamente. Tenía precisamente un saco de pan, creo, en la finca de la madre. Lo iba a mezclar para dejárselo al jabalí que muriese. Pero, con respecto das setas, era factible, nesa época, buscar setas. Nós, efectivamente, solicitamos a colaboración dun especialista, dun licenciado en ciencias ambientales, donde él nos fai un informe se nesa zona, onde aparece a bolsa, nos pereiros, pois é factible, nesa época, que houbera setas. E, efectivamente, pois dícenos que non é factible. Que podía xurdir algún espontaneamente, pero un experto ou un aficionado á micoloxía ou á recollida de cogomelos non iría nunca ali. Por que sabemos que deixou ali Lamelas? Porque, efectivamente, ese día 22 había batidas de caza, ali hai un coto, e había cazadores por ali que algún dos cazadores, pois efectivamente, si viu como sospeitoso, pois como esta persoa, pois si viña desa zona. Eu digo o que me dixeron, que viran pasalo co coche por ali, por detrás, por unha carretera que hai que atrás, que o viran pasar co coche, cando deixou ali as botellas. E vinha perfeito falar con ele, dixenlle, tú non vixe nada por ali, algunha persona que veixou caralho, que non todo. E dixe, pari, veixou Cantinflas. E por aí foi onde se descubriu. Porque, intentaron demostrar ou apuntar a que sufría episodios que esquecía cousas, non? A raíz dun tratamento de quimioterapia que tuvera, pois que sufría, problemas de memoria, aínda que, o especialista, o psiquiatra que declarou no xuizo dixo que non eran lagoas, non eran máis ben, charquiños, chegou a decir que podía olvidar cousiñas concretas, pero non. El sabía ben que era na caza, por eso eu sabía, e sabe que por aí, por ese sitio, sempre van os cazadores, porque é un sitio de moito monte, e que por aí sempre van os cazadores. Ali un pouco máis arriba hai un camiño fondo, e o camiño aquí para arriba si se pode cazar, pero para baixo non se podía cazar. E el rollo por arriba, puxose no cancelo, onde se veía que entraba ele, planteou o lugar. No punto onde apareceu o veleno e o resto dos produtos, pois era
un sitio onde solamente se ia á finca de Felisindo, non se ia a buscar setas nin a facer outro tipo de actividades, porque ali só se chegaba a propiedade de Felisindo. O único que tiña que ir a esa zona pois era Felisindo, era a víctima, non? O único que tiña algún motivo para ir ali era a víctima. Lo que les pido es que no declaren la inocencia de alguien que ha puesto fin a la vida de Felisindo González Santiago y que ha puesto fin a la vida de Felisindo González Santiago de manera buscada e intencionada, no imprudentemente. Y no es otra persona que la cosa. Díxome que estaba amenazado por ir e non tiña que haber collido a botella, porque sabía que estaba e ali non iban cazadores ni iba naida. Un día colleu a bolsa aquela. Ali non había naide. Ali non iba máis que él. Hai unha cuestión curiosa, verdad? Como entendeu que era un regalo. Si veis la botella es imposible que alguien tenga el valor de beber de esa botella, que es un verdadero asco, un verdadero... Pero bueno, el pueblo es el que manda. Pois unha vez terminou a instrucción xudicial, que, como decimos, foi bastante rápida, pero o que podes levan as investigacións sempre levan tempo para xuntar todas as pezas, pero bueno, en menos dun ano xa estaba o principal sospeitoso detido. Pido perdón a la familia, esa, como si fuera otra familia, que sí, en parte me siento culpable de dejar ir a vos, pero si no hubiese dejado, pues no hubiese pasado nada. Un ano despois, pois, foi o xuízo que se celebrou con Tribunal do Xurado, porque así o marcaba, bueno, a lei, un caso de asesinato. Un único que declarei o que vira, claro. O que vira, pero vino todo. Porque vin como morreu e todo. A defensa intentou buscar contradicións, buscar algunha pista para ver que non eran tan sólidas, os indicios que non había unha proba directa contra o seu defendido, contra José Luis Lamela, sino que había indicios sobre todo por testemunhas. Perfectamente adiestrados con el único exclusivo ánimo de incriminar a mi cliente, movidos por el odio, la enemistad, la animadversión que sienten hacia él. ¿Por qué? Porque si dicen que la bolsa aparece colgada en la cancilla, parece que va expresamente dirigida al fallecido. Esta dinámica que nunha cidade sería entre individuos, no rural é moi fácil que se convirta nunha dinámica entre grupos, e mesmo con hooligans e partidarios de un e de outros clans. A través do xuicio, a estrategia da acusación era convencer de que a persona que estaba naquel entonces acusada realmente era o responsable deses feitos. Él estuvo consciente siempre de que falleció. Dixo que era veneno, que iba a correr como un perro, iba falando sempre. Mire, le dijo usted que saca el vino de la nevera porque es veneno. É veneno, sí. Foron 3 días de xuízo, houbo que ir de novo a Castro de Escuadro, o xurado foi hasta ali para ver a escea onde estaba a finca de Felisindo, a zona, para saber se era exactamente un sitio onde puidera pasar máis xente ca él, ou se era un lugar pois que desembocaba exclusivamente no terreo de Felisindo. Para que se vise pois que efectivamente pois que aquilo era un lugar aislado, onde só iba a víctima, onde non era casual, nunca habían aparecido bolsas por elí que a xente se esqueza con habitualidade, non é o mesmo explicalo que os xurados o viran de primeira mão, o viran eles, e que tuveran conciencia pois, de como era o sitio, de como era o entorno, bueno, situarse un pouco máis en escena, non? O xurado que texe que tratar de explicarlle da maneira máis comprensible posible as cousas dunha forma menos xurídica e que podan percibir o que tú pretendes acreditar.
no xuízo, un psiquiatra que declarou como perito da defensa dixo que tiña un trastorno da personalidade, que o facía ser moi desconfiado, que o facía reaccionar ante estímulos ou hasta que para el tiñan connotacións negativas, aínda que non obxectivamente pois non o foran. O psiquiatra que declarou por parte da defensa pois dixo que tiña ese trastorno da personalidade, que era unha anomalía, non era unha enfermidade, el podía ser consciente do que facía, aínda que tampouco se lle vía capacidade, según este experto, de maquinar ou de elaborar un plan, porque este tipo de personalidades pois son máis reactivas que planificadoras. El acusado no solo es capaz de idear planes, sino que idea planes con dos salidas. Primero, matar a Felicindo González Santiago por bien menor. Y segundo, eludir la acción de la justicia, apartarse, que nadie le pueda relacionar con esa muerte. Durante o xuicio oral, unha das testemunhas que se prestou foi por parte dun agente da Policía Xudicial da Garda Civil. No curso desa declaración, pois manifestou que o que estaba entonces acusado, o condenado por estes feitos, no traslado desde a comandancia ao xuzgado, que lle reconoceu os feitos. Bueno, eu según me dixeron con un guardia civil dos que lle preguntou, que lle dixo estorbábame, saqueino do medio. E non valeu a declaración do guardia civil no xuicio. Esta foi unha declaración, manifestación espontánea, que non constaba no atestado instruído por estes feitos por a Garda Civil. A defensa invocou este feito, pediu a nulidade, porque entendía que había un quebrantamento dos dereitos fundamentales do acusado, desde o momento en que foi unha declaración que non foi prestada con presencia letrada, nin que foi recollida no atestado. Se fai mal, habrá que ter unha justicia pagalo, ya, adiós. Tiñan medo se soltaban e volvía a facer outra neirada. E ordenou a celebración de un novo xuicio con un novo xurado. En 2 anos despois, no 2013, en maio de 2013, se celebraba ese segundo xuízo. Xa se tivo coidado de que non se incidira nese tema desa confesión privada que lle fixo o acusado a un guardia civil, para non confundir o xurado. Y bueno, que le caiga la condena que la justicia marque, por supuesto. Y que le metan la presión máxima que pueda haber. O que fixo os homens moi mal feito, moi mal. Moi mal feito. O xurado ten que decidir se o acusado é culpable ou non de asasinato pola morte por envenenamento dun veciño de Maceda. A Fiscalía e a acusación piden 17 anos de cadea, mentres a defensa solicita a libre absolución. No, a sentencia condena a José Luis Albal como autor dun asesinato da persona de Felicindo González Santiago e condenado a 17 anos de prisión, bueno, inhabilitación, e despois, conleva 10 anos da prohibición de comunicarse ca familia, ca muller e cos fillos de Felicindo, e de acercarse ao lugar onde viven eles, en Castro de Escuadro. Eu desde o último xuicio non volví ver máis. En Lameiros traen aí as vacas e mete erva no pajar que ten aí. A mí dame pena por a familia, non por ele. Ten 2 fillas, un neto, unha neta, non sei o que. A familia do acusado tamén sufriu porque, aínda que a maior parte dos veciños pois sentían un pouco de medo e rechazo a lamelas, a familia se que o defendía, a familia directa. Houbo aí algún momento un pouco dramático, das fillas. Por il naida, as familias dil, por il naida se encontrou co pueblo, Quero dicir que apartábano. A familia nunca quixo ter moita relación con il tampouco. A vida do Felicindo era unha vida dun ciudadano normal, querido, botaba a mau a todo o mundo que o necesitaba, axudaba. Eu acostumbraba a tomar viño con il todos os meus días. E aquel día, como chegou tarde, non o tomei. Eu xa comera, cando chegou xa comera. Chegou sobre as 3 da tarde ou por aí. 2 e pico, ás 3 morreu xa. Podía pasar a mí tamén así.
Podía haber morto de unha vez. O seguinte era eu. No, aquí non volve a vivir porque a casa xa non está para vivir ahora, xa está como abandonada. No, aquí a vivir non. Dixo a min o forense, dixo, se en vez de tomalo o comer podía devolvero, dixo, non podía, dixo, podía salvar. No prado onde lle deixaron o veneno era noso. Il cara a cara non se atrevía ao Flesindo, porque o Flesindo pegaba unha hostia e desmontaba. Soplas e cae de patas arriba. A xuíza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu matei-no. Eu loca, tamén loca. Non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. Boas noites. Sócrates morreu froito da cicuta. Din que mezclada tamén con viño e con opio. A estricnina foi un dos velenos que barallou Cleopatra para se quitar a vida. Acabou descartando polas contraccións e os dolores musculares que produce, elixindo, como saben, o veleno dunha serpe, do áspiz. Hoxe, na mente do asesino, queremos achegarnos ás diferentes formas de matar con Manuel Fernández Blanco, psicólogo clínico, psicoanalista. Hola, Manuel, benvido. Boa noite, Pablo. Gracias por acompañarnos. Está connosco tamén Luis Alamancos, criminólogo e detective privado. Hola, Luis. Hola, que tal? Benvido tamén. Acompáñanos Ana Sacao, profesora de criminoloxía. Hola, Ana. Hola, buenas noches. Benvida, gracias por estar connosco. Gracias. Berta Rodríguez, que é forense. Gracias, Berta, por estar hoxe con nos. Berta, empezando pola forense, o veleno, a estricnina, supoño que el decía, estou morrendo como un can, foi consciente, non? Do xeito no que estaba morrendo, probablemente porque nesa comarca de Ourense, falamos da zona de Maceda, a estricnina, bueno, máis ou menos habitual para os cans ou para os animais, e os efectos lle eran coñecidos. Desde logo, a morte por estricnina afecta directamente a seu medio de acción ao sistema nervioso central, e en concreto de forma predominante sobre a médula espinal, que vai producir, por tanto, bueno, unha vez que se absorbe a través do tubo digestivo, vai ocurrir unha desinhibición da excitabilidade de las neuronas de la médula espinal, produciéndose un estatus epiléptico recurrente hasta que ocurre finalmente o falecimento da persoa. É unha morte rápida visto en términos xerais, porque pode estar incluso hasta media hora de sobrevivencia entre crise e crise de convulsiva. Finalmente, o que ocorre é o agortamento de todo o sistema muscular motor, que afecta tamén ao que é a musculatura respiratoria, que suele ser finalmente a causa da morte. Asfixia por paralización dos músculos respiratorios. É rápida, pero agónica pinta un rato. Sí. Se describen casos de entre máis ou menos 30 minutos en función da dosis sempre, non? Pero se describen casos mortais empregando 50 miligramos desta sustancia. Non fai falta moito. Non fai falta moito. Ana, que di o veleno dun criminal, dun asesino? Por que o veleno? Quen suele... Non sei se temos, a mellor, erradamente, non? A tipoloxía de que son máis as mulleres. Os datos si o confirman parcialmente, as que suelen utilizar este tipo de forma de matar. Pero que di o veleno de quen mata? Bueno, lo primero que dice es la facilidad de acceso.
Sin duda, el arma del crimen, el arma de un crimen dice mucho de la facilidad de acceso que las personas tengan a ese arma. En este caso, y de hecho el contexto en el que surgió, en el que sucedió este crimen, muestra claramente que el agresor en este caso tenía un acceso facilitado a este veneno. Habría que cuestionarse si no teniendo este acceso facilitado y manteniéndose la motivación de matar a esta persona, qué tipo de instrumento utilizaría o qué tipo de arma utilizaría. Las mujeres físicamente tienen menos fortaleza, en principio, que un hombre, y por tanto hay muchos medios de matar que a lo mejor les son menos accesibles o que tienen menos probabilidad de ser eficaces, y eso podría ser uno de los motivos por los cuales las mujeres optarían más por un veneno. No sé si habría motivos más psicológicos. Eso deixamos logo para... Exactamente. Eso deixamos logo para o psicólogo, para o psicoanalista. Luís, por que se producen pouco? Por que son pouco frecuentes os empelamentos dentro do que é a criminoloxía? Son pouco frecuentes, afortunadamente, tamén, ¿no? Pero son pouco frecuentes porque desde o século XIX avanzouse moitísimo en toxicoloxía, ¿no? Aquí tuvemos figuras moi destacadas como Orfila, por exemplo, que é unha figura de renombre internacional e o que antes pois realmente non se podía determinar que a causa que era un veneno, a día de hoxe as técnicas están moi avanzadas, ¿no? Entón, claro, non sale gratis envenenar hoxe en día, ¿no? Están tan avanzadas que incluso recientemente conseguiuse cabelos de Napoleón porque creían que fora envenenado con arsénico, ¿no? Por eso quero decir que, claro, hoxe é bastante complexo envenenar a alguén e sair de rositas, ¿no? O cianuro que empregaban os nazis, o polonio, non? Con estes ex-KGBs, non? Litvinenko era un dos que morrera precisamente con polonio. Claro, apelábamos á parte psicolóxica. Por un lado está muller-home, non? Decíamos, é máis da muller uso o veneno, sabemos que non necesariamente, o noso caso de hoxe é un home o que mata outro home, e logo a parte de que non se dá a cara, de algún xeito, cando se emprega o veneno, claro. Non quero corpo a corpo, por así decirlo. Creo que hai que matizar un pouco todo isto. O veneno é un método de asesinato utilizado ao longo da historia da humanidade moitísimo. Dende ese punto de vista non é especialmente feminino, non? Eu matizaría un pouco esta estatística do 1% e de que non é un método moi frecuente, porque precisamente polas características do método hai, por exemplo, algunhas intoxicacións con medicamentos con consecuencia de morte que poden pasar por accidentes e igual non o son. Pode ocurrir que se pense que alguén tomou mal os medicamentos e haber detrás unha causa deste tipo. Estás tirando un fío perigoso. Sí. Do crime perfecto, o crime que non parece un crime, non? Ou mesmo pode... Destas 713 que morreron no 2018, dis que máis que a porcentaxe que están recollidas... Probablemente sí, porque mesmo algúns casos de suicidio, por exemplo, con medicamentos, etcétera, habería que ver se algún non entra nesta cuestión. Por lo tanto, cando se fai estatística de cousas que ninguén observa directamente, é complicado. E, precisamente, cando falamos de veneno, estamos falando de un tóxico que pode producir a morte. Claro, porque logo é accesible o veleno, o sea, hai moitos tipos de velenos, eso é algo que quero sair de dúbidas. Hai velenos que o común do cidadán pode chegar a eles de forma moi sinxela, e outros que son máis complicados. Un cianuro, polonio, non sei... Seguro que non son accesibles, é evidente, ¿no? Pero despois o resto sí, como... Pero o polvo de vidrio se pode fabricar. Non demos ideas tampouco. No, evidentemente, pero quero decir que todo aquelo que opere como tóxico, Berta comentaba agora, hai moitos tóxicos que se utilizan
con outro tipo de finalidade. Hai moitos produtos no mercado que teñen a famosa calavera, quero decir que... E por eso digo que me parece que isto é algo a ter en conta. Con relación aos modos e por que se pode elexir ou non un veleno, o instrumento ten que ser capaz de producir a morte, unha lesión de suficiente entidade como para obter o resultado que se desexa. Por outro lado, ten que ser accesible, ten que estar preto da persoa. Internet ha facilitado moitísimo a adquisición, pero por outro lado, calquer sustancia pode ser un veleno. A auga mesma, en exceso, produce intoxicación no corpo. Hai moitas sustancias de uso diario nas cociñas, de a limpieza, no medio industrial. Na casa temos unha multitud de produtos que poden ter este uso. Por outro lado, é ocultable. En que sentido? Por un lado, ten que ser facilmente adquirido para que non se me relacione con o produto e, por outro lado, fácil destrucción, o que o mismo faz dificultad para ser evidente. Por outro lado, o que decíamos, por que o envenenamento e non outro tipo de arma? Porque non fai falla presencialo. Eu podo dispoñer neste vaso unhas gotas porque paso por personal de limpieza, voume, non teño que presencialo e, por tanto, poño distancia, formando unha coartada estupenda a la hora de buscar quen pode ser o autor dos feitos. Entonces, o veneno pode ser moi útil. Quería preguntarvos, porque non sei se se asocia, falabas ti das cuestións políticas, a intelixencia un pouco e o envenenamento, se ten algo, bueno, máis vinculado con homicida que ten máis desenvolvida de algún xeito a intelixencia, ou non necesariamente. O que sí reflexionaba, veíamos durante o documental Jorge Sobral, o catedrático de Psicología Criminal que nos acompaña durante toda esta serie, e que quen emprega o veneno, bueno, algo de particular ten. O asasinato con estricnina de Maceda. Na mente do asasino. Evitar a situación de ter que darlle morte a alguén directamente, en primeira persona, etc., é un atractivo engadido para moitos criminais en moitas situacións. Sobre todo en situacións de planificación que ven de atrás, que ven do tempo, onde o conflicto xa está moi neurotizado por desexos de venganza, etc. Todo o contrario do que falamos noutros casos de unha agresión a coiteladas ou a paladas. Non. Trátase dun crimen que pretende ser, ademais, un crimen relativamente limpio e que, probablemente, para o agresor, a intención sería que quedara sin resolver. Dos vertentes interesantes, non? A de buscar anonimato de algún xeito, non? Salir impune, o que decía agora Berta. Por outro lado, tamén, ás veces, querer causar dor. A premeditación, que é fundamental, non? Neste caso. Aquí hai un ánimo de matar, non? A diferencia de outros casos, que un arma pode ser un obxeto de oportunidade, non? Que estaba ali no momento, non? Unhas tixeras, un coitelo, non? Utilízase nun arrebato para matar a alguén. Aquí non se dá ese arrebato, non? E hai unha frialdade absoluta por parte do homicida, non? Eu estaba lembrándome agora dun caso dunha muller que descubreu o seu home era xefe de policía e descubreu que tiña unha relación sentimental cunha xente. Entón, empezou sistemáticamente a darlle dosis de veneno, o home cada día estaba peor e foron os propios compañeiros del o que se percataron, porque o home empezaba a ter o cabelo de color verdoso, tiña moitísima debilidade, encontrábase moi mal e ao final sospeitaban que este home que estaba pasando algo, fixo unha analítica e detectaron que estaba sendo envenenado pola súa muller, pero ela todos os días
dormía con ese home, levantábase, comía con él, estaba envenenándolo, non? É unha frialdade absoluta, non? Convivía co delito. Y eso puede demostrar también una cierta necesidad de demostración de superioridad, ¿no? Puede haber una satisfacción intelectual en pensar, te estoy matando y tú no lo sabes. Y muy poco a poco, y tú no lo sabes, y aquí estoy y tú no lo sabes. Puede haber una cierta satisfacción también, una cierta recompensa. La inteligencia, ¿no? Se asocia a veces, ¿no? El uso del envenenamiento, sobre todo cuando llegas a buen puerto consiguiendo el objetivo y no siendo descubierto, ¿no? Va asociado a... Sí, o por lo menos no hay una necesidad de realmente que exista una muerte en que la víctima sea consciente en el momento del acto de que está a ser asesinada. No hay esa necesidad de ese confronto, de esa presencia física, y por tanto puede ser un plano mucho más intelectual. En este sentido, claro, era pouco sibilina a estrinina, non? O sea, dos venenos que se podían elixir, porque decía Luis, esa muller que estivo durante días e días, ¿no? Convivendo co delito, por así decirlo, a lamelas que collou a estrinina que en 30 minutos, o que decías, Berta, ten resultado e que a persoa que a consume é consciente de que... Tamén é función da dosis. Si se empregan dosis subletales, se producen a intoxicación en períodos, non? Empezas un día con un síndrome gastrointestinal, pasas de estas 2 días ben, volves a presentar síntomas, e realmente o confundes con unha clínica, por exemplo, dunha salmonela, de outro tipo de patoloxía ordinaria, patoloxía espontánea. Esa confusión facilita el que pase desapercibido a intencionalidade. Todo depende un pouco das dosis. Os que consumimos drogas de abuso, como é o tabaco, sabemos que estamos producindo un efecto deleterio a largo plazo, é igual co alcohol. Plácido tamén. tamén. Non recomendable, ni moito menos. Se non fora plácido, non se nada faría. recomendable, pero... Sí, o sistema de recompensas é o que ten, que compramos todo. Verdadeiramente, o que se pretende disimular o feito de estar provocando a procura da morte de alguén é un método interesante se se fraccionan as dosis e se espacian para dar posibilidad de a confusión en canto ao diagnóstico. Pero como ben decía antes Luis, o desarrollo das ciencias toxicológicas forenses é moi importante. En España temos moi bons investigadores e a metodoloxía empregada é, desde logo, moi importante. Non é a química tradicional, sino que as métodos espectrofotométricos, a cromatografía de gases, facilitan a determinación de multitud de tóxicos con procedimentos relativamente sencillos e con a posibilidade de ter mostras corporais que, como decías ti de Napoleón, o estudo de Cabello revela a presencia de multitud de tóxicos que poden ser estudiados como parte da eliminación. Non fa falta ter sangre da persoa, non se pode constatar dosis, pero o meu cabelo non pode ter estrinina. Pode ter algo de nicotina, pero non estrinina. Non estrinina, claro. Entonces, eso ha sido un avance... do veleno, que foi o método que elixiu Lamelas para acabar con Felicindo González en Maceda. Decíamos que é dos métodos criminais ou homicidas menos empregados, ou estatísticamente menos empregados aquí en Galicia, polo menos detectados. Sempre está o que dixo Manolio ao principio, claro, e os que non sabemos, as autopsias que non se fan, bueno, claro. Pero, cando falamos de formas de matar na nosa terra, a máis elexida son as armas blancas. Non sei se porque o que está máis amado, ou por qué, agora quero preguntar, por qué? Así se mata en Galicia, estes son os xeitos máis habituais de facelo nos últimos tempos. Os xulgados galegos investigaron en 2019 un total de 934 mortes violentas. 17 delas foron homicidios, segundo o Instituto de Medicina Legal de Galicia, e das restantes, 599 accidentes e 318 suicidios.
A maior parte das mortes violentas nese período foron por traumatismos, seguidos de asfixias mecánicas, intoxicacións, drogas, arma de fogo, queimaduras, arma branca e electrocución. Ademais, fai unha comparativa na cifra de homicidios respecto a anos anteriores. En Galicia incrementouse notablemente dende 2018, ata case o dobre. Dun ano para outro pasaron de 9 a 17, un dato que aínda é maior se nos imos ata 2012, con 22 mortes por homicidio. Forenses e criminólogos coinciden en que os homicidios por envelenamento, como o de Castro de Escuadro, son pouco habituais. Empregar un pesticida altamente velenoso como a estricnina garante unha morte tóxica, rápida e sen remedio. Hai máis casos deste tipo? Cales son outras formas pouco habituais de acabar con alguén? Se matan ou mátase por operatividade, buscando tamén o que tes máis ou menos a mao, un fin concreto a hora de elexir a forma ou a arma que se emprega. A mí me parece que la accesibilidad es un aspecto importante. No me parece que un mayor porcentaje de asesinatos con uso de arma blanca represente una preferencia del asesino gallego en relación a otro tipo de asesinos. Me parece que la accesibilidad, de hecho, es un aspecto importante. España no es un país que facilite, por ejemplo, el acceso a armas de fuego, ¿no? Por suerte, para todos. Tenemos el caso contrario, que son Estados Unidos, y de hecho las estadísticas muestran claramente cómo se mata en Estados Unidos y cómo se mata en España. Ainda así, a segunda forma de morte. Digo, non sendo España un país onde as armas estén ao alcance, a priori, decía antes Berta, claro, que as novas tecnoloxías, o mercado oculto, a mellor non é tan difícil como era, pero a priori calquera non pode acceder a un arma tan facilmente. Pero a segunda forma de morte, 16% despois das armas blancas, son as armas de fogo. Claro que o 41% para as armas blancas no noso país. Que armas de fuego, pero armas largas, ¿no? Porque ese as cazas, ¿no? Claro. Aquí hay un control absoluto sobre armas cortas, ¿no? Revólveres e pistolas, armas de defensa personal, pero hai outras armas que en principio non teñen esa función defensiva, sino que teñen unha función deportiva, entre comillas, o tema da caza, ¿no? Esas armas, pois claro, utilízase en un momento dado porque son accesibles en moitísimos fogares, ¿no? Claro. O sea, ese 16% está Berta, claro, creo que vai ir por aí tamén. Ese 16% vai por aí, polo acceso ás armas de cazas, escopetas, as armas largas? Na miña experiencia, os homicidios que tratei ao largo dos anos, empregando armas de fogo, basicamente foron con escopetas de caza, con perdigones, de perdigones, non? Eso, ademais, ten algo en similitude en que gardas máis a distancia con a persoa, non se aproxima. Os casos que tuven eu era a través das hortas, non? O sea, mantenendo a distancia e a sorpresa do feito. Mentres que o coitelo exixe máis un contacto físico, quizá unha discusión previa. Hai un diálogo entre un e outro. Con as armas largas non fai falla isto. Desde a distancia, voume agora, pero logo volvo. Que así foi como ocurre. Foise do lugar dos feitos despois de unha discusión e despois aproximouse a cancela e desde ali disparou. O sea, non fai falta estar cerca e sí que exixe unha reflexión, porque ti a arma, salvo que te collan da tua casa e tú con a tua arma Tens que ir buscala porque normalmente non a levas no peto, claro. Xa vas preparado para elo. Non obstante, con outro tipo de armas, pois o mellor é a ocasión de que a discusión vaise un pouco do término medio e acaba un acoloramento de corpo a corpo. E collo o que primeiro teño por man. Un cinceiro, ou se sou unha persona que levou unha navalla, un puño americano, depende tamén da edad, dos círculos, onde se desenvolva. Bueno, nos que nos desenvolvemos espero que ninguén leve puños americanos en riba, pero polo que dis, pola experiencia, non debe ser tan
tan extraño, ¿no? Cando estamos, por exemplo, en crímenes que se cometen en medios de tráfico de drogas, por exemplo, aí sempre, é frecuente que as persoas leven un instrumento que en principio pode ser para a súa defensa. Defensa inicial, ofensa posterior, por tanto, non? Entonces, sí que encontramos en estos casos armas blancas de tipo bolsillo, non coitelos de cociña, sino puñais específicos que se ven moito na rede, os puños americanos, porque andas nun ambiente de compra e venta perigoso, donde hai unha rede, hai unha mafia, non é o teu veciño. É interesante este matiz que estaba dando Berta sobre as armas blancas, quizás ten un componente máis de impulsividade no crime ou non, digo pola experiencia. O criminal que utiliza unha arma blanca é porque colle máis ou menos o que ten a mao nunha discusión, un acaloramento, as armas, bueno, exixen algo máis de sangre fría, porque hai que buscalas ou non. Sí, la impulsividad no necesariamente tiene que estar asociada al arma blanca. Puede haber un homicidio, un asesinato premeditado con arma blanca. Lo que sí exige es una capacidad física, emocional, pero principalmente emocional e intelectual de matar con cercanía. De soportar el dolor de la víctima, de soportar la sangre. Por tanto, todo ese aspecto físico no es cualquier persona que consigue soportarlo. Pero no necesariamente tiene que estar asociado a una impulsividad, es lo primero que tengo, porque lo primero que tengo puede ser un cenicero. Como decía. Es que ademais é así, hai psicópatas que realmente disfrutan moitísimo do contacto físico, non? Sobre todo os sádicos, non? Entón, claro, eso de notar o medo da víctima, non? E o dor da víctima no corpo a corpo, pois a arma que utilizan son armas blancas, podendo utilizar outro tipo de armas, non? Despois, outra cosa, efectivamente, tamén que estou de acordo co tema da accesibilidade ás armas largas. É verdad que ninguén anda por aí coa escopeta pola rúa e aparte nós temos un reglamento de armas moi restrictivo. Quero decir que realmente as armas que están en casas de particulares deben de ter un marmero homologado, teñen que estar desmontadas, ou seja, que cando alguén colle un arma para matar a alguén, pues evidentemente ten que seguir unha serie de pasos, non me coller o cenicero nin coller algo que teña a man, non? Ao emprego da propia forza, ibas falar, Manuel, é a terceira forma homicida no noso país, é dicir, a forza bruta, por así decirlo, despois das armas blancas e das armas de fogo, a terceira, 13%, agora que comentabas eso de, claro, a impulsividade, é matar empregando a propia forza do corpo. Decías, Manuel. Sí, creo que hai 4 factores que poden servir para ordear un pouco isto, tal como eu veño entendendo, incluso a partir das vosas suxerencias. Unha gran división é se é un asesinato, un crime planificado ou impulsivo. Entendendo por impulsivo tamén o que vai pola escopeta a casa. Quero dicir, ainda que non sexa no mesmo acto, digamos, a ofuscación, a carga emocional que acompaña fai que eso teña un carácter claramente impulsivo. Pero tamén estou de acordo en que hai que combinalo co tipo non só de impulsividade e do paso a acto posible en xogo, sino de satisfacción en xogo. Se introducimos o elemento de satisfacción, eso, efectivamente, tamén pode condicionar o tipo de instrumento. Se se trata do asesinato dun sádico, o obxectivo, efectivamente, non é só producir a morte. Para eso, un psicópata actúa de modo moito máis frío e eficaz. Pum, se fai falta, un tiro na cabeza e acabouse. Pero se o que está implicada é unha satisfacción de outro tipo, e non é un crime, por exemplo, estritamente utilitarista ou dun sicario, entonces é preciso utilizar tamén un instrumento acorde. Por qué? Porque pode implicar a tortura e do que goza
fundamentalmente un sádico é efectivamente de provocar a angustia da víctima. O sádico xoga coa angustia de que non sabe exactamente a víctima o que lle vai a facer. Nada bo, por suposto. Sí. Igual, ademais, estaba vendo aquí un dato do informe sobre homicidios, además que fixo o Ministerio do Interior, que me deis algúns datos por lo menos para a reflexión. Bueno, a maioría dos homicidas foxe, marcha, non? Despois do lugar do crime, o 64%, según o propio informe. A maioría o fai a pé, máis do 26%, pero logo o 20% o fai en vehículo. Pero hai un 17% dos homicidas que permanecen na escena de crime despois de ter cometido o asesinato, que se quedan no mesmo lugar despois de cometer un 17% deles. Eso tamén, supoño, ten a súa análise, non? Dase esos casos e dase tamén os casos dos que cometen o crimen despois quédanse como público ao redor para ver como actúa a policía na escena do crime, que é o que lle crea a súa satisfacción. Eu que quería tamén era comentar que o noso Código Penal é unha pena que non máis a ningún abogado neste momento na mesa, pero que, fala de arrebato e tamén fala da figura da obcecación, o que estábamos falando antes, que, claro, unha persona sí que pode ter un arrebato, efectivamente, coller un arma de oportunidade e pode ter unha obcecación, unha idea fixa continuamente na súa mente que é a que levalle a cometer o crime. Cando ti, Luís, dicías, poñías o exemplo da muller dese inspector de policía, en fin, non é descartable que a satisfacción, non só a frialdade, sino a satisfacción íntima de ver o produto da súa vinganza, por exemplo. E como se vai producindo en pequenas doses. Entonces, eu creo que este elemento que non sempre se menciona, pero en moitos crimes o tipo de satisfacción en xogo é algo que nos salta inmediatamente á vista no caso dos criminais de tipo sexual, nos atentados sexuales, isto salta inmediatamente á vista, pero é que a satisfacción pode estar tamén en outras cousas que non se aprecian tan directamente. Bueno, está Berta que quere, xa me estaba pedindo a palabra, dando enseguida. Un minuto, déixame solo, porque falábamos dos perfiles de criminais, ese estudio do Ministerio do Interior, que recopilou un pouco os homicidios durante varios anos no noso país, chegou tamén á conclusión de como é e quen é o asesino ou homicida tipo en España. Home con antecedentes penais, máis da metade dos homicidas teñen antecedentes penais, hai un porcentaxe, chamativo dun 27% que o primeiro delicto que comete na súa vida é un homicidio ou un asesinato, e arma blanca, o que viñamos falando tamén nestes últimos compases de Na mente do asesino. Así é o perfil de homicida no noso país. Palabra prometida, Berta. Xa pendimos un pouco o hilo, pero é interesante tamén falar porque a veces quedaban na escena do crimen, a parte de un feminicidio que en ocasións quedan ali por un despertar de arrepentimiento puntual, pero tamén hai outra modalidade que é o que se coñece con nombre de suicidio amplificado, que é en donde a persoa ten a intención, en principio, suicida, o sea, de quitarse a vida a sí mesmo, pero leva consigo, xeralmente, a persoas dependentes del. Ven por edad, os fillos, ou ven justamente a súa propia familia. Temos un caso, Berta, que abordaremos, ademais, en vindeiras semanas,
dun home en Cervo que matou a súa muller, matou a súa sogra, coas que convivía, e logo di que tentou ata 3 veces de sacarse a vida. Foi detido nunha ponte na que separa Galicia de Asturias cando quería saltar. Que precisan un estudio importante en canto despois á valoración psicopatolóxica do acto en sí. Si se pudere demostrar o ánimo suicida fehacientemente, quizá con alguna perturbación de tipo depresivo ou similar, pode encontrar unha disminución da responsabilidade penal, principalmente. Que é ese criminal que se queda, ¿no? Que se queda na escena del crimen? Porque supoño que o normal é querer fuxir, non? Ou querer marchar. A recreación xa vai máis alá, non? Sí, pero puede quedarse por varios motivos, no todos moi obvios, quizá. Puede quedarse efectivamente por un deseo de comprobar que efectivamente el acto culminó y que creó todo una situación después de investigación muy seductora. Hablábamos antes un poco de esa seducción, de ver, bueno, yo hice esto y a ver ahora qué pasa, y yo hice esto y estoy aquí y nadie lo sabe. Pero puede haber también en algunos casos, me imagino, y esto no quiero con esto desresponsabilizar a estos individuos, pero no sé hasta qué punto no habrá algunas situaciones en que el resultado esperado no era la muerte. Muchos contactos, muchas agresiones, muchas impulsividades incluso, en que quizá la motivación última no era la muerte, pero ocurrió. Y entonces habrá una especie de sentido de estupefacción, ¿y ahora qué hago? Pues ahora me quedo. Porque nada estaba planeado, porque no era este el resultado que yo quería. Y puede ser también resultado de eso, de decir, bueno, pues ahora me quedo, paralizado, quizá. Interpretar as mentes dos asesinos dos criminais. Moitas veces é que realmente o acto sobrepasa. E entonces non hai os mecanismos nin de fuxida, nin de intento de evitar as consecuencias, non? Mesmo pode haber un empuxe a unha certa autodenuncia, ainda que non sexa literalmente, non? Pero, en todo caso, hai un verse sobrepasado polas consecuencias. E logo pode haber a particularidade do caso. Acabamos de ver unha estadística, non? Do asesino tipo. Xusto ese é o que non existe. Ese non existe. En cambio, vimos toda unha serie de crimes que sí existen. Un deles... O tipo non deixa ser unha media de estadísticas, claro. Pero é o problema da estadística, que sirve para algunhas cousas, pero xusto o suxeito estadístico é inexistente. En cambio, vimos un montón de criminales auténticamente existentes e que non respondían a ese perfil. Un era un menor de idade que mata a boa. O de Ponte de Lima, donde vemos como hai unha intención moi clara de que a muller que o deixou vexa como procede a castración da súa actual parella. Evidentemente, eso ten unha carga simbólica indudable, non? É dicir, susto o intolerable de que goces con outro e leva ao ataque do órgano supostamente instrumento de goce e demais. Por iso, insisto, sempre as claves están na particularidade do caso. Y sin embargo, en este perfil sí que hay un factor que se cumple, hombre. Puede no cumplirse la edad, que es edad media, y las estadísticas sabemos lo que significa una edad media, pero hay un factor que se cumple. La mayor parte de los asesinos son hombres. Sí, y las Le víctimas dedicaría también, un capítulo. Pese al error conceptual que muchas veces temos a hora de analizar os datos, a maioría dos crimes os cometen hombres contra hombres. ¿Vale? Exactamente. Un estudo de unha policía local aquí en España, pero non me acordo, de unha asociación de policía local que estudou o período 2010-2012. Entonces,
homicidio varón provocando a morte de outro varón, o 62%. Sobre unha muller, o 28%. Unha muller sobre un varón, o 7%, e muller sobre muller, un 3% do total. Bueno, pero estas son estadísticas sobre casos. Sí, no, pero estas me parecen máis interesantes que o perfil. A miña opinión. É a miña opinión. Eso ao final confirma un perfil tamén. Claro, exacto. Eso confirma... Se a maioría son homes que matan a homes e logo homes que matan a mulleres, a maioría dos homicidas, por encima do 90% no noso país, son homes. Sí. Somos homes. Sí, pero a maioría homes, a maioría, digamos, o feminicidio e a violencia de xénero é un capítulo que merece unha consideración aparte, non? Pero, por que os homes matan os homes? Por moitas causas, supoño. Sí, pero tamén porque a rivalidade imaginaria entre os homes é moito máis intensa. É dicir, a rivalidade co semellante, a ofensa á suposta virilidade por parte de outro home, o intolerable dunha humillación, etc. Todo isto está máis na lógica masculina. Por outra parte, a grupalidade é un fenómeno moito máis masculino. As mulleres son moito máis unha por unha. A maior das tonterías, se a propón o grupo, suele ser irresistible para moitos homes. É dicir, sustraerse, por exemplo, a actuación grupal. Isto non ocurre coas mulleres. Eso de socialización. Exactamente. La tolerancia al estrés, la conflictualidad. Xa o home, o sea, o ser humano, como cazador, cazaba en manada. E quen formaba parte principalmente desas manadas de cazadores era o varón. Por cuestións biolóxicas. Falábamos... Pois cuestión biolóxicas, non? Sí, totalmente. Eso... O que pasa é que se entramos en cuestións biolóxicas... No, os procesos de socialización, a meu modo de ver, fundamenta, non determina, pero fundamenta que sea o sexo masculino o que produzca un maior número de delitos, en xeral. O trastorno antisocial da personalidade dáse maioritariamente en varóns. O sea, é moi raro realmente encontrar mulleres con psicopatías, ¿no? Bueno, ese mismo porcentaxe, porque é verdad que tamén hai certo tipo de psicópatas que estamos falando de psicópatas enterrados, ¿no? Que están enterrados socialmente, que teñen uns valores psicopáticos, pero non chegaron a cometer ningún tipo de delito, o sea, actúan ou consiguen o seu placer de outra maneira, pero incluso neste caso as mulleres tamén son minoritarias, o sea, quero dicir que dos psicópatas, a mellor, pois un 2% chega a ser un asesino serial, e nas mulleres o porcentaxe é ínfimo, o sea, é moi difícil un episodio dirixido precisamente aquí na mente do asesino as mulleres e a criminalidade nas mulleres, a forma de matar as mulleres, esa tasa tan baixa da que estamos falando. Matan menos. De mulleres matan menos, moito menos, moitísimo menos. E se matan menos. E se matan menos. A tasa de suicidios, por exemplo, non tentativas, aí se invirte. Sí, de cando se trata de tentativas de suicidio, hai no máis. Pero suicidios, digamos, logrados, maior nos homes. Entonces, matan máis e se matan máis. E xa máis alá do acto literal de matarse, hai as prácticas, digamos, autodestructivas, son moito máis masculinas. Hai moitos máis alcohólicos que alcohólicas, máis toxicómanos que toxicómanas. Hai máis accidentes de tráfico por imprudencia, por impulsividade nos homes que nas mulleres. É dicir, no home habita máis a pulsión de morte. Os homes, non te gustan as estadísticas, pero eu vou seguir ambas. Os homes matan con armas de fogo, 90 e moitos % dos crimes con armas de fogo son homes, non mulleres,
os homes martan con armas blancas, máis do 90 e pico % son homes, e as mulleres prefiren pois o estrangulamento, a asfixia. Aí a porcentaxe vai ata o 30 e pico. E hai estadísticas sobre... Pablo, hai estadísticas sobre a instigación ao crime? Bueno, estadística seguramente hai de todo, porque no, me refiro porque igual, si falamos de instigación ao crime... Me decía, verdad, claro, non confundamos asfixia, efectivamente. Aparecen en ocasións... Pois dalle, porque estamos moi cómodos, pero o tempo xoga en contra. Algúns dos casos que temos analizado, hai unha instigación ao crime que provén de... Unha errumación, que diría Jorge Sobral, que sempre nos acompaña, non? A errumación do crime, cando o crime se vai fantaseando antes de acabar cometéndose. Con relación a outros mecanismos e modos de matar, aparte de o emprego de instrumentos de arma branca, arma de fogo ou contundentes, temos tamén todo o área de as asfixias mecánicas. A arcadura, patognoméricamente, é de natureza suicida. Pero temos tres en realidad, que sí que poden presentarse, que a estrangulación a lazo ou a man, que eso precisa unha forza, un contacto moi íntimo, hai que ver unha desproporción quizá de forza entre a víctima ou o agresor, ben por tamaño, ben porque a teñas adormecida de alguna maneira, de algún xeito. A sofocación, por medio de oclusión dos orificios respiratorios. Isto sí que pode ser unha forma de acabar con a vida dos nenos de forma dulce e da xente de edad avanzada. Con nenos, a Dios gracias, non teño esa experiencia, pero con ancianos sí. Hai unha prevalencia, unha superioridade física, e aproveitando certas incapacidades físicas da persoa, encamamientos, por exemplo, en persoas de edad avanzada, con a almohada ou unha tela similar á sábana mismo, cúbrese o rostro, presionando suavemente, e é complicado despois facer o diagnóstico porque podemos non encontrar ningún signo físico ou herida no rostro da persoa falecida. E os datos internos da anatomía patolóxica son moi inespecíficos. E en cuanto aos estrangulamentos tamén empregase existe a asfixia perfecta? Ahora que me estás dicindo isto. A asfixia perfecta ou a morte perfecta? A asfixia sen chegar a deixar rastro homicida. É moi difícil. Pensaba porque o caso de Débora, que vai ser o que peche a nosa temporada, recordo que o resultado do forense non era capaz de determinar se pudo ser unha morte súbita ou pudo ser unha asfixia non violenta. Entón, existe a posibilidade de... A asfixia por sofocación, que é oclusión de las entradas respiratorias, si se utilizan panos, telas, almofadas, pode non deixar prácticamente rastro bolsa de plástico na cabeza, que en moitas ocasións son a ruta final de unha práctica erótica. Aí é moi difícil porque a tela, a almofada, non lesiona a piel. Entonces, al igual que con los envenenamentos, hai que pensar en elo para buscar máis en profundidade, con máis detenimiento. Sospeitalo para buscalo intencionadamente, así como o surco da forcadura ou as marcas dun estrangulamento, arma blanca, a ferida, o disparo, eso o vemos. Entonces non fai falla moita especulación para dicir ten un disparo, ten un tiro, sabemos onde buscar xa. Cando encontramos un corpo no lugar dos feitos, hai que investigar. E a exploración, a investigación, a observación detida dese marco, desa escena, é moi importante, tanto por os forzos e corpos de seguridade de Estado, como tamén do personal forense que vamos sempre ao lugar dos feitos, a averiguar, a tomar as mostras. Entón, a sofocación e o envenenamento hai que telo en conta
para, por lo menos, descartalo. O sea, tens que ter algún indicio de que puido pasar algo extraño. Hai unha morte extraña e descarto o mecánico. Non sospeita. Teño que pensar Cantas pasarán que inadvertidas, pode ocurrir todo eso. Bueno, algunha que outra supoño que sí. No obstante, aquí en España, en concreto en Galicia, nós sempre facemos toxicología de todos os cadáveres que entran no instituto noso. Pode ser, pero nós sempre Presume do instituto, no IMELGA, no Instituto de Medicina Legal de Galicia. Ademais, varios dos seus profesionais nos teñen acompañado no día de hoxe. Bueno, falábamos de Beleno, que apuntaba, ademais, moi interesante a reflexión agora de Berta. Estamos entrando nos compases finais. Vos vou deixar unha pregunta para que pensedes. Falábamos de o tipo, non? O máis frecuente. Bueno, empezamos polo Beleno, que non era tanto. Logo fomos as armas. Formas raras de matar. Alguna forma extraña? Ou a ver se a alguén se lle ocurre... Eu creo que moitas veces a mí unha forma de matar que me chama moito a atención é a precipitación, non? O sea, moitas veces o feito de matar a alguén sin que parezca que realmente pois o mataches, non? Entón, claro, non vamos a dar ideas aquí, pero, bueno, que hai certo tipo de formas de matar que bueno, que son singulares e que ademais son de difícil probatoria, non? Totalmente. E despois tamén o tema das estadísticas, que agora xa me estou obsesionando com as estadísticas, o que falabas do 96%, no, por arma de fogo, porque claro, estamos falando que a caza pois é un deporte pois mayoritariamente masculino, no? O sea, realmente ten incluso un tipo de simboloxía que aquí imagino que Manuel podría falar moitísimo sobre todo eso, no? Pero en Estados Unidos, donde o acceso ás armas cortas é como se vas aquí aos supermercados, o sea, realmente é mayoritario, a cousa varía, no? As estadísticas xa non son iguales, no? Incluso en casos de violencia dentro do fogar, o sea, aí moitas veces o primeiro que mata é o primeiro que chega a pistola, claro, porque realmente xa non estamos falando de unha cuestión de superioridade física, sino que estamos falando de que tanto os homes como as mulleres, e incluso os nenos, xa estamos con mentalidades que habría moito que discutir, pois consideran as armas como algo que forma parte da súa cultura, non? Entón, van todos os domingos ou cada 2 días ao campo de tiro e ali vai toda a familia a disparar e, claro, todos saben perfectamente como se utilizan as armas, non? Entón, claro, aí tamén cambia moito. Deixamos un último turno, prometido. Contaba antes Berta que nos Estados Unidos, por abrir unha conta bancaria, creo que era así, non? Sí. Regalan un arma. Aquí regalan, bueno, regalaban, agora xa non regalan case nada, pero regalaban outro tipo de cousa. Bueno, comezamos falando de Beleno, é o que lle pedimos hoxe, claro, nas olladas o espanto a Miguel Anxo Fernández, que nos acompaña sempre buscando series, buscando películas. Agora acaba de estrenarse Morte en Salisbury, na BBC, a morte de Sergei Skripal saliu aquí, por certo, o tema dos espías rusos, KGB, todo isto, non? Ata Boitila, non? Tivo un intento suposto, non? De envenenamento que tamén foi levado ao cine, pero seguro que Miguel Anxo Fernández ten ollados ao espanto máis que interesantes que ofrecernos hoxe. Convén ter en conta sempre a figura da censura. Non se fala moito desto, pero ao longo da historia do cine, que xa son moitas décadas e máis dun século de historia, a censura en todos os países estuvo sempre viciante. E nunha das formas nas que estaba moi viciante eran as de matar. Foi a chegada no novo Hollywood, a finais dos anos 60, cando por primeira vez empezamos a ver no cine dunha forma moi explícita vísceras, sangue, sufrimento, berros, dor. Isto non ocorría antes. De maneira que as formas de matar máis sutiles normalmente eran por envenenamento. Pero é certo que en algunhas películas se tratou o tema do envenenamento incluso con gracia. Empezamos cunha comedia negra, un clásico de Hollywood, que é Arsénico por compasión. ¡No beba! Arsénico por compasión é unha comedia de Frank Capra con Cary Grant, donde Cary Grant é un home que se vai a casar, é un xornalista e visita as súas tías, dúas velliñas moi simpáticas, moi queridas da comunidade, que tiñan unha forma moi curiosa de impartir caridade, e era por envenenamento. Aliviaban a vida a xente con arsénico.
Evidentemente hai moito humor negro aquí, hai moita mala baba, non? É un pouco unha comedia de Frank Capra dese estilo tan querido no cinema americano dos anos 40. Pero hai outra película que é unha serie B, unha película que en España chamouse Asesinato a la Orde, pero o título original é máis ben Plan Asasino, en a que un home entérase, comunícanlle a morte da súa sobrinha por envelenamento. Alguén lle di que foron envelenadas. Este home acude á policía. Vai á policía a denunciar o caso, sobre todo pensando no outro sobrinho, porque cree que corre perigo. É unha veciña a que, de alguna forma, dá o chivatazo. No transcorso da investigación, os policías, cando se vai investigando o caso, van aparecendo cousas, van aparecendo matices, e, sobre todo, aparece a rivalidade entre mulleres, o que a idea esta de que detrás de un rostro angelical pode haber un asasino, e, sobre todo, tamén os filmes. É un serie B simpático, un serie B que afronta o tema este de un pouco do envelenamento, neste caso é con mataformigas, é dicir, é a forma que elixen. E, finalmente, non vou a falar de películas, pero sí de unha, digamos, de unha novelista, moitas veces adaptada ao cine e adaptada á televisión, Agatha Christie. Se ha cometido un asesinato. Agatha Christie solucionaba normalmente os seus crimes con envelenamento, en infusións, arsénico, ou tamén talio. Por que o facía? Bueno, facía Agatha Christie porque era unha muller con coñecementos de farmacia. Participara na Primeira Guerra Mundial, tamén na Segunda Guerra Mundial, coñecía todos os segredos que tiñan que ver con estas sustancias e, de alguma maneira, era tamén unha forma elegante de matar. Unha forma, unha infusión, unha simple infusión e era suficiente. E isto, lóxicamente, en todas as adaptacións, innumerables adaptacións ao cine, tanto de cine como de televisión, das novelas de Agatha Christie, aparece esta forma de matar por envelenamento. Mentras veíamos estas interesantes recomendacións de Miguel Anxo Fernández, como sempre, en esas olladas ao espanto, na mente do asesino, decía Luís que a Boitila foi un intento, Juan Pablo I chegou algo máis. Sí, hai un libro moi interesante de David Yalow, En nombre de Dios, que foi publicado nos anos 80, ¿no? Bueno, realmente a investigación forense que se fixo pois deixa moito que desear, ¿no? Entón, pois, bueno, hai moitas teorías que apuntan a un posible envenenamento do antecesor de Juan Pablo II. Deixo vos un titular a cada un para marcharnos. Ose falando de formas de matar, empezamos de veleno, fomos, bueno, evolucionando tamén un pouco sobre o que di a forma de matar de cada homicidio ou de cada asesino. Quen empeza? Dalle. Simplemente remarcar que o encontrar, o localizar a arma do crimen é un medio de proba, pero que ademais suxere moito, ou pode suxerir, quen é o autor. A tipoloxía da arma pode hablar de componente cultural, componente religioso, componente étnico. Hai diferentes formas ou instrumentos que sí poden falar de quen pode ser, como sospeitoso, o presunto autor dos feitos. As armas tamén falan. Luís. Sí, estou totalmente de acordo. Esas armas poden darnos un perfil de quen a utilizou e, desde logo, pois, moito máis incluso que as probas criminalísticas que hoxe en día pois avanzaron moitísimo, non? Entón, pois, bueno, xa se pode extraer ADN de prácticamente calquer cousa, non? Co cual, pois, xa ten un valor identificativo notable, pero tamén desde o punto de vista psicolóxico, que é do que estamos falando aquí, pois, danos moitísima información. Manuel. Bueno, non me resisto a seguir a liña esbozada respecto do Vaticano, ¿no? A pregunta sería, pero en el Vaticano puede matarse? E porque me parece que revela algo do máis humano que pode existir. Como no lugar donde a defensa da vida como ideal está posto por riba de todo, pode ocurrir o crime. Humanos. Humanos entre humanos, Ana. Pues dejar una pregunta en abierto. ¿Qué nos deparará en el futuro con todos estos avances tecnológicos en relación a las nuevas armas? ¿Qué armas están por venir?
Las que tenemos las conocemos. Entre o das novas armas e o de Luis antes, dicindo que hai formas de matar espectaculares, como que non coñecemos, que mellor non van dicir, porque a ver se van estender, non? Oxe vou dormir ben. Bueno, graciñas a todos por acompañarnos, foi un auténtico placer, ademais, a conversa de hoxe. Manuel Fernández Blanco, psicoanalista, psicólogo clínico, grazas por estar connosco, moi amable. Un placer. Luis Alamancos, criminólogo e detective privado, gracias Luis por estar connosco hoxe tamén. Acompáñanos tamén Ana Sacao, que é profesora de criminoloxía en Portugal, en Oporto, moi amable, moitas gracias por estar connosco hoxe tamén. E tamén a Berta Rodríguez, que é forense, é subdirectora do IMELGA, xa que antes falábamos do IMELGA, na Coruña. Moitas gracias por estar connosco. Encantada. Hoxe tamén foi un auténtico placer. Grazas tamén a cada un dos compañeiros que fixeron posible que este programa saíra adiante. Quedamos a bordo, na mente do asesino, para vir dentro de moi pouquiño con máis. Un placer, gracias.